Ola a todos, nos alalás que levamos feito fomos coñecendo a un montón de xente encantadora que se nos foi quedando prendida no corazón. Un pouco pola música que nos ofreceron, polas vivencias que nos contaron, polas sensacións que nos transmitiron. Hoxe queremos recuperar a unha muller que coñecemos aquí en Mos, en Sanguiñeda, cando viñamos gravar o programa da Alalá. Aquí estaba a señora Carme. Ela é a protagonista, como vos decía, do Alalá desta noite, porque na flor dos seus 82 anos acaba de publicar un disco en solitario. Eu non sei se esta muller imaginaría cando andaba traballando nas leiras e nas feiras que un día ia estar no centro dos escenarios, que ia gravar discos, que ia ter admiradores, que ia andar de xira. Tampouco sei como vivirá. O mellor é estresante, ou é algo maravilloso, ou o mellor vivio con toda naturalidade. Imos de preguntar eso e moitas outras cousas, porque esta noite en Alalá temos a señora Carme sópranos. Unha maravilla. Sanguiñeda ten a sonar, Sanguiñeda sona ten Sanguiñeda. Vai ali trae unhas poliñas de brixel. En Sanguiñeda, na casa da señora Carmen, os sentidos agudízanse. Pro oído, a música que sempre está soando. E pro gusto e o olfato, o arrecendo e os riquísimos sabores que saen da cociña. Porque cada día esta muller cociña para un rexemento de fillos, netos e bisnetos. O ano pasado pasei unha miseria de pirixel. Me daba unha rabia a veces, eu sin el non me valo, sin allos e sin pirixel non me valo. Pero hai algúns días nos que a familia ten que apañarse sen a superaboa. Agora é unha estrela. Todo cambiou hai uns 10 anos, cando a chamaron para facer un curso de canto cas veciñas. Aí produciuse o milagre. Aquel grupo de mulleres maravillosas formaron Malvela. E agora a señora Carmen saca un disco en solitario e entra e sae dos estudios de grabación coa mesma naturalidade que cando se achaba na leira. Cando veu por primeira vez a clase e eu lle preguntei: señora Carmen, cántenos aí algunha peza que lembre, un romance, algo así. E entón escoitena cantar, dixen, bueno, pues esta muller ten unha voz impresionante, non? Que sae da terra. Creo que cantos máis anos unha ten, mellor canta. Ela di que non, pero eu creo que sí, porque a voz... Nova, hoxe teño a voz máis enseñada. Pero, claro, pero de voz alta e de voz fuerte, de nova, tiña máis voz. Tes mi hija. Sí. Ahora non me dou, o móvil para min é como o reloj, xa non me dou sin el. Non. O reloj collino no pulso cando tiña os netos pequenos. De leválos ao colegio. Correr, a hora do coche, a hora da comida. Correr daqui para lá, estaba cada carreira daqui á carretera, arriba e para baixo. Collín o reloj no pulso, porque tiña que collelo obligado. Xa non fun capaz máis de andar sin reloj. Agora collín o teléfono, xa non sei andar sin el. Só quero no bolsillo sempre. Sí. Un artista ten que ter un móvil. E a señora Carmen está feita un artista. Eu xa o collín antes, foi por Como esa non falta. iba a escoller? Digo eu, aos 82 anos, como se titula o disco, Na flor dos meus anos, Sí. con un disco en solitario. É un documento que deixo feito, pero o resto... A ti non te aporta algo especial gravar un disco aos 82 anos? Non sei, non é un pouco como confirmar que unha ten algo especial que sabe... Que queda aí a voz miña, quedan aí o videoclip, quedan pos netos, pos bisnetos, para que miren cando a súa bisabuela marche, que lle queda un recuerdo. Jabota, jabota, que levas no bocho, castañas cocidas e que enchas co ceu,
María queu, pasou polo río e non... 4 fillos, 12 netos e 10 bisnetos. Unha gran familia que xira ao redor da señora Carmen. E nós que nos queixamos por todo, pois ela, con máis de 80 anos, segue coidando dos máis pequenos cando fai falla. Atende a Andrés, o seu home, a casa e cociña todos os días para unha tropa de xente. A porta da súa casa sempre está aberta. Hola. Non podo Mire, dígame. É sería que veña con eu aquí, os. Somos 2, 3 matrimonios, 8 des. E cando me dice, pa mí tal cosa, e pa mi hijo, para tal cosa. Dice, bueno, hotel, petición, hai que poñer a carta. E faço mellor 5 comidas diferentes, e a mellor ainda non faça justo. Esta muller pasou a vida traballando, pero pegada ao traballo sempre estivo a música. Agora xa vedes ten un moderno reproductor de CD para escoitala, pero a súa gran alegría foi a radio que mercara o seu home en 1955. De todos xeitos, onde este ela sempre soa a canción. Amores o lonxe, que o cerca calquera os ten. Canto máis o lonxe, máis cariño se lles ten. E aí ven o aire que levo o tren. A boina blanca lle está moi ben, nin con cadea, nin con chapeu, nin por 100 pesos a que no é. Campos da miña Galicia, onde de nena brinquei, teño que deixalos doume, e non sei se volverei. E aí ven o aire que levo o tren. A boina blanca lle está moi ben, nin con cadea, nin con chapeu, nin por 100 pesos a quero é. Pero tuvo que ser algo especial para ti, de repente meterte, pues eso, a gravar un disco, bueno, xa fixeras cas Malvelas, pero quero dicir... Xa gravei en 7 discos. En 7 discos colaboraches con outros artistas. Sí. E digo, meterse nun estudio de grabación, por certo, é tan cansado como din os que se dedican a isto de cantar, ou Eu, cando gravamos o primeiro de Marbella, parecía unha cousa imposible. Gravar un disco, parecía unha cousa imposible. Despois de gravalo primeiro e mirar o que pasaba, E que pasou? que se para cando se quere vai mal, volves a facer outra vez. Non hai problema. Eu creín que había que todo correcto, de golpe. Pero se a cousa vai mal, córtase. Como lle digo ao segundo, coses e descoses, fala o que queres. E ela deixou que coseran e descoseran, aínda que co humilde que é, o primeiro non quería gravar este disco, máis que nada por non distinguirse das súas compañeiras de Malvela, que son como a súa segunda familia. Pero ao final convencerona, e velaí atendes grabando un disco coa mesma calma co que fai todo. Nel non está soa, participa un montón de xente, músicos que quixeron arroupar con todo tipo de instrumentos a voz da señora Carmen. Esa voz na que está impresa unha vida de traballo, de campo, de amores e de dores. Cando canta pon nela os 5 sentidos. Por iso, o primeiro que fixo foi aprender ben as letras, para non ter que ler mentras canta. Iso non lle gusta nada. Pois cando non durmo de noite, aprendo a letra. Non por papel, nin haciendo luz de memoria. Vou sacando, vou recordando, moito. Ensaio moito de noite. Ao non dormir, fago ensaio, rezo, despois ensaio. Se durmo non, se durmo tranquila. Eu non canto, pero canto co pensamento. É o que fago na cama. Por senón André está a dormir. Xa oístes, canta co pensamento para non espertar ao seu home. Por cousas así, unha adivina o moito que se queren. Por iso é porque foron noivos 7 anos, cos seus máis e os seus menos. Ela non quería andar con máis mozo ca un, así que ese tiña que saber bailar. Con Andrés acertou de pleno, era bailador e falador. Desde aquela foi o seu apoio e agora desfruta vendo como a súa muller vive este éxito inesperado despois dunha dura vida de traballo.
Quen llo ia decir a él e a ela cando lles fixeron esta foto, a única que teñen do día da súa boda. A foto ten 60 anos. Sí, cumprimos o día 8 deste mes. Dinos o segredo, muller, que hai moita xente que está esperando que nos digas cal é o segredo. Como se reenamora un durante 60 anos? Pois, gracias a Dios, temos cariño, levámonos ben. Por que as pareixas de agora non duran tanto? Porque non saben comprenderse. Si un berreja e outro berreja máis, chocan. Eu, si el berrejaba, eu calaba, porque había veces que riñía tontamente. E despois no outro día dicía, mira, isto non é así, que é así. E se eu riñía porque el marchaba e eu enfutiñábame, porque a verdade que me incomodaba, el nada, de un pouco estaba xa lamber, non dixeu, eu que me manchan, non quero que me limpien. Desde que me manche non quero que me limpien. Claro que me limpien, pero... A ti que che fagan a pelota non funciona. Sí, ele é pelotero, ele era pelotero, sí. Eu creo que está toliño por ti, se ata che canta Estará, cancións de amor. berrejolle para que se me mude, para que se cambie, que veña a taberna limpio, e non fago nada con el, que é unha desgracia, non quere cambiarse. Cántame un cachiño, cántame a ti, a que che canta ele a ti. Al amanecer se marcha el tren, se va mi amor, yo me voy con él. Y al amanecer se marcha el tren, se va mi amor, yo me voy con él. No lo lleves, maquinista, no lo lleves, por favor. No lo lleves, maquinista, y a la prenda de mi amor. Y al amanecer se marcha el tren, se va mi amor, yo me voy con él. No lo lleves, maquinista, no lo lleves, por favor. No lo lleves, maquinista, y a la prenda de mi amor. No la lleves. Igual. Ahora xa sale ben, xa faltan dentes, faltan uns dentes para cantar ben. Sabedes que o señor Andrés é un home simpático e pillabán. Pasa o día coidando os animais, facendo de pinche de cociña, enredando cos netos, ás veces prepara o seu famoso bacallau e, por suposto, todos os días vai xogar a partida. Iso é irrenunciable, pase o que pase, aínda que haxa que ir despois a buscar a erva para os bichos. O día dá para todo. Porque as ovellas comen máis que se foran 2 vacas. Máis. Outra de paí comen, me cago en Diola. Entón tens que ir con carromoto, el camo de carromoto, non sabes? Que empendes. Entón vou a buscar erva e traer para aí. E hoxe á tarde teño que ir, despois de vir da partida, aí polas 6 da tarde ou así. Esta partida gustoulle sempre, toda a vida. Antes, recién casado, iba de noite. Para acostarlle, para sacarlle o costumbre, costou ferro e fariña. Pero... perdeu, o costumbre perdeu. Eu, en realidad, conocino na feira. E mirou-me ali na feira, arremouse a min, a falar. Chega allí. É falador? Pasete. Eu non, pero el ten leria pasete. As cousas hai que compensalas. Ten compensadas. E estuve falando, eu, ao que falaba, eu contestaba. E despois, en vez de marchar para Pereiras cos pais, eu pasanguiñeda comigo, falando todo o camiño, xeu, ti de falas, tal ben, acababa de mandar un por non falar nada. Sí. Andrés falaba e sigue falando. Andrés, aunque non sean cousas ben, fala sempre. Non teño problema, nunca tuve un problema. No, que non o tens. Adivino que leva 60 anos con el. Tamén, se o tuvera, non estaba con el, Que o día que fui para a iglesia só mirei o camiño que pisaba. Pero unha idea levaba moi certa. Que idea levabas? Se me salía como o que tiña na casa, porque eu criei-me con tío tela marinera. Sí. Comigo non seguía. Iso tiña o seguro. Tiña o caseime. Con cariño, non me casei por casar. Pero... Ti dixeches como comprei na feira, non sei eu. Por se as casas, na feira hai de todo. E cantos días pasou na feira a señora Carmen?
Aínda agora acompaña de cando en vez a filla e o neto no posto de froitas que teñen no mercado de Porriño. Claro que isto para ela é pan comido. O duro era cando percorría as feiras da Redonda a pé, turrando polo gando ou cargando cas ovellas ao lombo. Era duro, sí, pero había que manter a familia e facíase calquera cousa. Era unha axuda moi grande para vestir os fillos e para... O sueldo do meu home era moi pequeniño, era de fábrica, era da madeira. Entón, gañando unha peseta, tiña para comprar unha sábana, unha tovalla, para vestir os rapaces, que me gustaba traerlos curiosos, aunque fora... Tiña a miña madriña, que era modista, ela facía roupa. Eu viña aquí ao Porriño, aquí por esta calle arriba, había retales, compraba retales, ela facía máis roupa, traía os rapaces curiosos. Era que me gustaba. A noite daba para lavar a roupa dos nenos, para fregar a casa e para repasar todas as tarefas que non podía facer de día porque marchaba para a leira ou para a feira. Porque as mulleres de antes, como as de agora, tamén traballaban na casa e máis fora. De feito, xa pasaba dos 70 anos cando tivo que facerse cargo deste posto de froitas, sustituindo a súa filla por unha longa tempada. Con todo o frío que se pasa aquí no inverno e con todo o que pesan as caixas de froita, ela, que xa pasara por todo, fixo encantada. Estaba a atender a xente e a xente estaba contenta comigo tamén. Porque eu tiña carácter para... Non era camurra. Entón a xente daba así. Hoxe ainda veñen aquí á plaza e ainda preguntan sempre por min. Outro día vin á plaza aquí e unha muller, ai, por fin hoxe vexo a señora Carmen. Sempre lle pregunta a filla por usted, pero está máis nova que antes, dixeu, claro, porque antes mirabasme con mandilón e agora mirasme vestida de outra maneira. Señora Carmen, eu cando sea velha quero ser como usted. Este é para mí, mira. Son xarnecas, son ao monte, brisa correr lixeira, son agua fresca correr na fonte, son rosada roseira, son o cheiro das flores, feno meu pensamento, filla de amores, irmán das dores, son nai de sufrimento. Teño no peito un paxaro encarnado que anda sin xeito a min amarrado. Teño no peito un paxaro encarnado que anda sin xeito a min amarrado. En cantas cousas traballaches ti? Eu empecé o primeiro traballo con lojón e cestas de erva ao lombo e feixes de pendón, claro. Non había carro, había vacas, había que traer a cabeza. Traballei de canteiro, con pastas a palicuerda. Traballaches na feira tamén. Que facías na feira? Pois, mira, unha toura de ganancia. Non sei o que é unha toura. Unha filla dunha vaca. Ah, vale. Unha toura, vale. Íbamos á feira, Camilo compraba, eu Sí. traía para a casa. Mantiña un mes e medio, trataba de poñela pulidiña, encordala e tal. Volvía á feira, vendíase, a mitad da ganancia era para ele, a mitad era para mí. Pero había algo que che costaba especialmente, que era cando iba dais o millo. O millo... O millo tiña... O millo pesáballe moita espiga. E para cargar un carro de rodillas. Como é iso de cargar un carro de rodillas? Non Pois entendín. de rodillas, porque de pé... Mirabanches as pernas. Non había pantalón. Como recortas esa época, Carmen? Pois bastante dura. E non era para min sola, que era tamén para as veciñas, porque as veciñas iban comigo a axudarme a traballar a min. Eu tiña que ir co carro a axudarlle a elas. Aunque veño da seitura, aunque veño da segada, aunque veño da seitura, ainda non veño cansada. E dirá túa seitura, e dirá túa segada, e dirá túa seitura, que a miña vai acabada. As mulleres como a señora Carmen traballiño nunca lles faltou. De rapaza ia só ao muiño. Daquela o dereito dos nenos a ir á escola quedaba anulado se había traballo. Ela, que era filla de solteira, tiña o peor. Aos 8 anos tivo que marchar da casa de súa nai para ir vivir cons tíos. Cando recorda sempre di que foi para a casa do traballo.
O campo converteuse na súa vida e os xogos desapareceron, así que para espantar as penas e ás veces o medo, aquela nena cantaba e cantaba, e así ia perdendo a conta das horas de traballo, das horas de muiño. Ai, de muiño, estivera billetes de 1000 pesetas. Como fun ao muiño estaba millonaria. Cargada para arriba e cargada para baixo. Millo para arriba, fariña para a casa. Moito, moito muiño. É dormir nel, é facer, no inverno, facer lume, levar un saco con candeas e leña, facer fogueira, levar trapos para dormir na tarima que de noite roubaban os muiños. A difunta de miña tía Angelita e máis eu dormíamos no muiño. De muiño, bastante. Cargada sempre. Se non era de muiño, era de campo. Era o que había. Quitábamos o óleo do muiño. A pedra que daba unha fariña moi finiña. Despois a máis gorda iba tirada para o lado. Levábamos unha bolsa, xa tiñamos, para collías aquela bolsa da fariña, que era como a fariña trija, finiña, para facer papas de leite ou para botarlle ao caldo. Pan de millo, a mí non me gustaba, a verdade que non me gustaba, pero mentres non viu a guerra, o pan trigo entraba sempre unha boliña de pan. Ao vir a guerra, o pan, un bolitiño pequeniño, así, valía un duro, naquele tempo un duro era mocha de cartas. Nada, pan de millo. Pan nunca faltou, e caldo de fariña tampouco. Ás 12, á noite, e ás 12. Un hijo llama a la puerta, la madre al hijo la puerta abrió. Un hijo llama a la puerta, la madre al hijo la puerta abrió. Una pregunta y respuesta, la madre se desmayó, porque vi en su presencia el hijo que abandonó, le remordía la conciencia del crimen que cometió. Esa canción é a única que conservo de todas que sabía, de atrás. Pero é unha canción que me gusta porque se trata dunha nai, é amor como dunha nai. E eu como quedei moi nova sin ela, mai la conservo. Que madre no hay más que una y sobre esto no hay más verdad. Sobre esto no hay cosa alguna ni amor que sea más agradable, porque la mejor fortuna en este mundo es tener madre. Apenas tiña 14 anos cando morreu súa nai. Foi a peor das perdas, despois viñeron outras que tamén doeron. Pero a vida non para, e esta muller forte e sabia formou a súa propia familia, unha gran familia de fillos, netos, bisnetos, amigos, achegados e admiradores como o Peixe, o seu fan número 1. No escoitala, queda un tranquilo, relajado, contento, que sei, iso é... Pásache todo. Póñeseme os pelos de punta e disfruto como unha nana. Eu escoitei na radio cando estaban presentando o primer traballo e así que tuve a oportunidade, pois, conocémonos e desde aquela concierto que podo ir non perdo un. Dela ou de Malvelas, claro. Bueno, e o mobilín coa música de Malvelas, pero xa desde o primer disco. Efectivamente, ela é unha peza clave dentro de Malvela e o feito e os anos así o dixeron, non? Enseguida empezou a cantar cancións soa, houve que convencela tamén. Ese xa me meteu de primeiro momento. Que non quería destacarse das demais, porque é unha muller moi humilde, pero eu creo que o que máis valoro eu dela ademais do seu talento inmenso, é a humildade, non? Creo que ela regálanos a súa voz. Se non nos regalase a súa voz, sería egoísmo. É un ser tan querido que, bueno, andamos todos agarimando nela e queremos, pois, moitísimo, porque a queremos moito.
é como un poquinho a nai de todas, non? A nai que algunhas pois xa non temos. Para nós xa explicou ben Isolina como era. É a patrona do grupo. A verdad que sí. En que che cambiou a ti a vida, a música, as Malvela, toda esta etapa? A min deume desde vida. hai A anos, min deume vida. Con Malvela, pois aprendín a falar, aprendín a rir, que era moi seria, porque senón estaría na casa atontada. Pois agora o difícil é que pare na casa, porque sabedes a lista de actuacións pendentes que teñen estas mulleres. Hai nada estiveron en Argentina, vela, aí están. Pero a maxia non só está no éxito que tiveron, senón tamén no ben que o pasaron. Aínda choran de risa cando recordan as súas andanzas. Que trasnadas andarían facendo estas pibes. A señora Carme pasou no pipa, pero iso sí, pensaban Andrés, que na casiña e como alma en pena, estaba agardando a que volvese a súa Carmen. Oiches? Si non me botaches de menos. Sí, bueno... Cando foi a Argentina, sí, eu non sei o que faltaba na casa. Eu sin comer non paso, eu vou a nevera, vou onde haxa, e se non hai vou ao jaliñeiro e mato un polo e te preparo. Se comer non pasa. Eu sin comer non paso, non. Eu par dúas teño que ter a comida feita, para marchar ao meu oficio. Sabes? Entonces, quero dicir, o oficio, sabes que é o oficio que é? Ir a escutar a partida. Pero non sei que faltaba na casa. Porque non tens con quen falar, non tens con nada. Tían que perder a maleta. Sí, ben. A maleta que perdes é igual, o casa que veña así para casa. Sí, por fin chegou. Ay, que cielo tan azul, y es aquel que estoy mirando. Ay, qué corazón tan duro, tiene la que estoy amando. Siempre me dice que sí. Siempre me dice que sí, pero no me dice cuándo. Ay, qué corazón tan duro tiene la que estoy amando. Báilame, Manueliño, baila. Báilame, Manueliño, con Adelaida, baila. Polo sol se manda sordes, pola lúa novedades. Polo sol se manda sordes, pola lúa novedades. Polas estrelas do teu, pido que por min agardes. Polas estrelas do teu, pido que por min agardes. Bailame, Manueliño, baila. Bailame, Manueliño, con Adelaida, baila. Cando era nova, o que máis lle gustaba á señora Carmen no mundo era bailar. Era a única diversión que había daquela. A ela encantaban as festas e os bailes que se facían na de Engracia, un salón que había cerca da súa casa e que tiña ata parque ao aire libre para bailar no verán. Total, que tocaran, a mí como fai bailar valía de calquera. Claro, eu que lle pegaba era por guapos ou non é? Nada, eu miraba para o baile, eu quería era bailar. Agora, ás veces, di que lle doi o corpo, pero aínda se lle poñen chispiñas de alegría nos ollos cando baila. Bailar e cantar, a súa felicidade durante toda a vida. Pero o mellor estaba por vir, porque quen lle ia decir a esta muller que despois de máis de 80 anos a xente iría a escoitala non ao muiño ou á leira, senón aos teatros, e que tería o seu propio disco. Bueno, quizáis Ana, a mestra de canto das Malvela, é unha das persoas que animaron a gravalo. O caso é que aí está, a señora Carme, na flor dos seus anos, cun disco en solitario. Quen sabe o que virá despois? Bueno, pois nada, que é un tesouro vivo que temos aquí e que modestia ten dabondo e quizá sexa eso que a fai así pois tan especial, non? Dixen, cando cumplo 80 anos marcho. Quería marchar porque decía que era moi maior para que diría a xente, unha muller tan maior así no escenario, que a ver que que pensarían, non? Dame vergonza subir ao escenario. Pero penso que agora xa eso xa marchou todo. Agora non marcho. Agora non marchas, sí. Nin nós te deixamos marchar. Agora non marcho hasta que Dios lo queira. Con Dios tamén temos algo que falar. Eu falo todos os días. Rosiña do mes de maio, que che levou a calor, un mociño mariñeiro
Dame da pera que comes, da maza só un bocadiño. Dame da boca unha fala, do corazón un cariño. Na alma se me clavou a raíz do teu querer. Mentras no mundo vivire, outro amor non hei de ter. Dame da pera que comes, da maza só un bocadiño. Dame da boca unha fala, do corazón un cariño. Dame da pera que comes, da maza só un bocadiño. Dame da boca unha fala, do corazón un cariño. Habemos bailar na punta do pé, se ti queres prenda, vémonos ver. Dareiche unha rosa máis un carabel. Adeus que me vou, cariña de mel. Adeus que me vou, cariña de mel. A muller ten unha voz impresionante, non? Que sae da terra. Vai ao longo, todo cuberto de rosas, para algúns delas de monte, para outros delas de bodas, para algúns delas de morte, para outros delas de bodas. La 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 ira, la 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 la, la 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 ira, la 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 la, la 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 ira, la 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 la, la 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 ira, la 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 la. Vai ao longo, che curto para mí, é contigo a miña dicha, volver contigo a fuxir, é contigo a miña dicha, volver contigo a fuxir. La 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 ira, la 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 la, la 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 ira, la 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 la, la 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 ira, la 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 la. Ola a todos, nos alalás que levamos feito fomos coñecendo a un montón de xente encantadora que se nos foi quedando prendida no corazón. Un pouco pola música que nos ofreceron, polas vivencias que nos contaron, polas sensacións que nos transmitiron. Hoxe queremos recuperar a unha muller que coñecemos aquí en Mos, en Sanguiñeda, cando viñamos gravar o programa da Alalá. Aquí estaba a señora Carme. Ela é a protagonista, como vos decía, do Alalá desta noite, porque na flor dos seus 82 anos acaba de publicar un disco en solitario. Eu non sei se esta muller imaginaría cando andaba traballando nas leiras e nas feiras que un día ia estar no centro dos escenarios, que ia gravar discos, que ia ter admiradores, que ia andar de xira. Tampouco sei como vivirá, o mellor é estresante, ou é algo maravilloso, ou o mellor vivio con toda naturalidade. Imos de preguntar, eso e moitas outras cousas, porque esta noite en Alalá temos a señora Carme Soprano. Creo que cantos máis anos unha ten, mellor canta. Ela di que non, pero eu creo que sí, porque a voz... Nova, hoxe teño a voz máis enseñada. Pero, claro, pero de voz alta, de voz fuerte, de nova, tiña máis voz. Tes mi hija. Sí. Ahora non me dou, o móvil para min é como o reloj, xa non me dou sin ele. No. O reloj collino no pulso cando tiña os netos pequenos. De leválos ao colegio. Correr, a hora do coche, a hora da comida. Correr daqui para lá, estaba cada carreira daqui á carretera, para arriba e para baixo. Collín o reloj no pulso, porque tiña que collelo obligado. Xa non fun capaz máis de andar sin reloj.
Ahora collín o teléfono xa non sei andar sin el. Xo quero no bolsillo sempre. Sí. Un artista ten que ter un móvil. E a señora Carmen está feita un artista. Eu xa o collín antes. Unha maravilla. Sanguiñeda ten a sona, sanguiñeda sona ten sanguiñeda. Vai ali traime unhas poliñas de brixel. En Sanguiñeda, na casa da señora Carmen, os sentidos agudízanse. Para o oído, a música que sempre está soando, e para o gusto e o olfato, o arrecendo e os riquísimos sabores que saen da cociña, porque cada día esta muller cociña para un rexemento de fillos, netos e bisnetos. O ano pasado pasei unha miseria de pirixel. Me daba unha rabia, a veces eu sin el non me valo, sin allos e sin pirixel non me valo. Pero hai algúns días nos que a familia ten que apañarse sen a superaboa, agora é unha estrela. Todo cambiou hai uns 10 anos, cando a chamaron para facer un curso de canto cas veciñas. Aí produciuse o milagre. Aquel grupo de mulleres maravillosas formaron Malvela. E agora a señora Carmen saca un disco en solitario e entra e sae dos estudios de grabación coa mesma naturalidade que cando se achaba na leira. Cando veu por primeira vez a clase e eu lle preguntei, señora Carmen, cántenos aí algunha peza que lembre, un romance, algo así. E entón escoitena cantar, dixen, bueno, pues... Como non nos va escoller? Digo eu, aos 82 anos, como se titula o disco, Na flor dos meus anos, Sí. con un disco en solitario. É un documento que deixo feito, pero o resto... A ti non te aporta algo especial gravar un disco aos 82 anos? Non sei, non é un pouco como confirmar que unha ten algo especial que sabe... Que queda aí a voz miña, quedan aí o videoclip, quedan pos netos, pos bisnetos, para que miren cando a súa bisabuela marche, que lle queda un recuerdo. Jabota, jabota, que levas no bocho, castañas cocidas e quenchas coceu, María queu queu, pasou polo río e non... 4 fillos, 12 netos e 10 bisnetos. Unha gran familia que xira ao redor da señora Carmen. E nós que nos queixamos por todo, pois ela, con máis de 80 anos, segue cuidando dos máis pequenos cando fai falla. Atende a Andrés, o seu home, a casa e cociña todos os días para unha tropa de xente. A porta da súa casa sempre está aberta. Hola. Non podo.